Boas tardes a todos. O pleno está convocado para as 8 da tarde. Son as 8:02 no meu reloj. Vamos a comenzar co pleno de hoxe. É un pleno ordinario do mes de abril, que correspondía ao 13 de abril, pero debido á existencia de dous festivos nacionais e un festivo local que pediron o remate dos expedientes que se iba a traer ao pleno, trasladouse para hoxe día 18 do 4. Entón, empezamos ca seguinte orden do día. Non está acta do último pleno lista. Entonces, pasamos ao punto primeiro, que sería a dación en conta dos decretos da alcaldía. É unha serie de decretos que durante estes últimos 2 meses, que son as que van desde o número 40 hasta o 143, pois se lle pasaron a todos os concelleiros para o seu coñecemento. É un punto que non ten votación ni nada. Entón, pois, como xa está en coñecemento, pasamos ao punto seguinte, que é o punto 2, dación en conta ao pleno de asuntos varios. E aquí eu, como alcalde, quería facer constar que a Diputación da Coruña, no pos adicional para o ano 2023, nos consignou un plus de 108.000 euros máis do previsto. É importante que os criterios de asignación de pos, que xa foron discutidos neste pleno en algunha ocasión, nós entendemos que o grupo de goberno entendemos que podrían ser mellorables, que podrían tratar mellor ao que pensamos todos que Dodro merece, pero, son polo menos os criterios que respetan a todos os concellos por igual, e nós estamos traballando para que reconozcan de outra maneira a Dodro, En este caso, a Diputación asignou unos 108.000 euros máis co comprometido inicialmente, o cual, temos que sabelo. Casi 109, dis, 199 total, 199.000 euros. E digo 108.000 euros máis. A cantidad total é de casi 199.000 euros, pero son 108.000 euros máis do asignado inicialmente. Me parece que debíamos de conocelo todos e de saber como nos trata, digamos, a Diputación da Coruña, a diferencia de outras administracións superiores ao Concello. No punto número 3, que é ratificar a resolución da alcaldía, este sí que ten votación, que son de deliberación e acordo, número 73/23, relativa ao convenio de colaboración entre os concellos de Padrón e Dodro para a solicitud de unha subvención e xestión compartida do proxecto Pavimentación Camiño da Feira dos Porcos á estación depuradora de aguas residuais de Padrón. É un tramo todo que vos sabedes que empeza en Lestrove, no concello de Dodro, e que acaba no concello de Padrón, na depuradora. Entonces, é unha subvención que se pide pedimos conxuntamente para a Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes. Pedimos ao Concello de Padrón e ao Concello de Dodro. Vou dar un turno aos portavoces, como o portavoz do Partido Popular non está, portavoz do Partido Socialista. Sí, boa tarde. Vamos a ver, como ben dixo o alcalde, trátase da pavimentación do camiño da Feira dos Porcos a Edar de Padrón, que se vai facer con unha xestión compartida os concellos de Dodro e Padrón. O concello encargado de realizar as actuacións e de xestionar a subvención vai ser o de Padrón, e claro, os gastos, o porte da subvención e os gastos que lle corresponden a cada concello nunha proporción do 25% en Dodro e o 75% a Padrón. Dodro terá que poñer 8.148,50 e Padrón 24.445,52. Esta diferencia é porque tamén ten máis superficie a onde se vai a realizar a actuación. E digo, sempre e cando concedan a subvención de 50.000 euros a Consellería correspondente, a Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes, que eso xa non depende de nós. Moitas gracias, portavoz da Unidade Veciñal. Boas tardes a todos. Bueno, parecenos ben que por fin haxa un convenio para arranxar aí
En tempos anteriores, antes de haber convenios, sempre había disputas por eses terreos, a ver quen asfaltaba, quen non asfaltaba. Parécenos perfecto que agora haxa por fin un entendimento en base a ese convenio que se asinou, que se vai a asinar. Non votar a favor. Gracias, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, moi boas tardes a todas e a todos. Nos tamén vamos a votar a favor, xa o anunciamos. Bueno, eu creo que por parte do BNG de Dodro que é sempre unha boa nova colaboración entre concellos, máxime cando é unha zona ademais que utilizamos indistintamente Padrón e Dodro, pero sobre todo Dodro. Entón eu creo que ven esta colaboración e participar nela. Moitas gracias. Bueno, entón vamos a pasar á votación. Votos a favor? Votos en contra? Non hai, por unanimidade, non? Bueno, punto seguinte da orde do día. Ratificar a resolución da Alcaldía número 105/2023 de día 9 de marzo relativo ao convenio de colaboración entre os concellos de Rois, Dodro e Catoira para a xestión de servicios compartidos. Servicio de orientación laboral, Rois, Catoira e Dodro, ao abeiro da convocatoria de subvencións da Consellería de Promoción do Emprego e Igualdade para a contratación de personal técnico para a realización de actividades de orientación laboral no exercicio 2023. Como é o mismo que antes, é basicamente unha resolución que tuven que tomar como alcalde porque os plazos corren, entón hai que traela ao pleno para ratificar ou non, se é o caso. Entón, bueno, nos parecía naquel momento que era unha moi boa idea dentro do marco de colaboración que estamos mantendo con outros concellos, como son Rianxo, como son Lousame, como son Valga, Pontecesures, que nesta legislatura actual, desde o ano 2019, están compartindo moitos temas co Concello de Dodro. Pois nesta ocasión, como é un tema de servicios compartidos de orientación laboral, o Concello de Catoira estaba disponible, non tiña este servicio, contactamos co Concello de Catoira e firmamos un convenio Rois, Dodro e Catoira. Voulle dar un turno a cada concelleiro, cada portavoz, para que o especifique un pouco máis. Portavoz do Partido Socialista. Bueno, un pouco máis hai que especificar, xa do que o Concello de Novidade é Catoira, que se une así a xestión compartida, neste caso, para a orientación laboral. Si noutro momento foi Lousame, Rois, Padrón, Rianxo, Valga, agora Catoira se suma a este servicio que non contan con el. A diferencia é que a orientadora laboral terá que ir un día ou un venres de cada semana ao Concello de Catoira, pero quen vai xestionar todo isto da subvención vai ser o Concello de Dodro. E, por suposto, o Partido Socialista vai apoiar esta ratificación desta resolución. Moitas gracias. Portavoz de Unidade Veciñal. Boa tarde. Creo que hai que explicar unha cousa a maiores do que se dixo aquí xa, é que é positivo para o Concello de Dodro. Esta convocatoria de subvencións da Consellería solicita un mínimo de parados entre os concellos para poder optar a ela. Anteriormente, esta subvención pedíase entre o Concello de Dodro e o Concello de Rois, pero neste último ano, entre os concellos de Dodro e de Rois, baixamos o nivel de paro tanto que non chegaríamos ao número mínimo de parados para que a Consellería nos concedera esta subvención. Entón, incluímos ao Concello de Catoira e sí que chegamos a ese número de parados, que creo que son 350. Aproveitase tamén que Catoira é un concello veciño e que se colabora con el para esta subvención, pero quero recalcar eso. Baixamos o número de parados e non chegábamos ao mínimo que solicitaba a Consellería. Entón, creo que é un bo dato que baixemos o número de parados, que cada vez máis persoas teñen emprego. E nada, é unha boa noticia tanto a baixada do paro como a firma deste convenio con Catoira. Sí, pois no sentido da anterior, non, que é un bo exemplo de colaboración entre concellos, para unha boa noticia, polo tanto, para Dodro, que facemos
que, bueno, que estamos facendo ben polo que acaba de dicir o concelleiro de emprego, non? Os datos están aí. Eu creo que xunto con ese bo dato máis o de sumarnos a unha colaboración con outros concellos é sempre positivo. Entón, benvidos sexan este tipo de colaboracións, claro. Efectivamente, bueno, evidentemente o dato da baixada de paro é importante, un dos que nos fixo. Tamén quería aproveitar, xa que temos un público hoxe bastante tranquilo, esperamos non sufrir demasiados problemas hoxe ca oposición. Tamén decir que a traballadora que desempeña esta oposición o cargo de orientación laboral, producto das consolidación de traballadores fixos, xa vai ser traballadora do Concello de Dodro, con subvención ou non subvención. Quer dicir, o sueldo desta persona vai non ter que pagar o Concello de Dodro, pidamos ou non pidamos subvención. De aí o esforzo, xa que os datos non nos eran favorables neste caso para poder pedir a subvención. Sí, tiñamos que buscar máis, literalmente, máis parados. Agradecer personalmente eu ao alcalde de Catoira, que tan pronto nos puxemos en contacto con el, entendeu a situación, porque realmente nós o sueldo da orientadora laboral desde o 31 de diciembre do ano pasado temos que pagar, teñamos subvención, non teñamos subvención. Entón, a importancia de pedila e de que, bueno, polo menos nos sea menos gravoso para o Concello de Dodro é importante, parte das boas relacións que intentamos buscar e da solución que buscamos para a nosa economía, non? Bueno, pasamos á votación entón, se vos parece. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 5, que é a aprobación inicial da cesión gratuita da parcela 1791 do polígono 5 da concentración parcelaria de San Xián de Laíño, incluída na parcela con referencia catastral 0030 3400 NH22G 301AG a favor da Asociación de Propietarios e Propietarias do Cemiterio de San Xoán de Laíño. Bueno, isto, por fin, vou fazer unha pequena introducción, aquí podemos despois, se vos parece, se nos queda algo, falaron nunha segunda volta. Por fin vamos a poder facer de xeito legal e do xeito que non quepa ningunha dúbida da forma e no fondo e no que pretendíamos como políticos cando chegamos aquí sobre este asunto, vale? Pois levar adiante a cesión gratuita das dúas parcelas dos dous cementerios que no ano 2018 foron, a Moncho gusta dicir usurpados, verdad, Moncho? Foron usurpados por Agader primeiro e polo Concello despois aos veciños do Concello de Dodro que tiñan outras ideas para esas parcelas. Como me parece que vamos a ter tempo todos un pouco de explicar isto con certo detenimento, vou vos dar un turno a cada un de vos para que o fagades e depois, bueno, me reservo, damos un segundo turno dada a importancia do tema. Portavoz do Partido Socialista. Sí, bueno, todos sabemos quen orixinou, quen causou este problema. Este problema, o 18 de maio de 2018, aquí, neste pleno, acordouse inscribir no rexistro da propiedade os terreos que ocupaban os cementerios que ocupan os cementerios de San Xoán de Laíño e tamén o de San Xián de Laíño, a nombre do Concello. Unha vez inscritos no rexistro da propiedade no Concello, devolvelo aos seus que considero lexítimos donos, require certa información, certos informes, valoracións e andar moito cuidadiño por si se mete a pata. Últimamente, se viches nas redes sociais, saía un comentario de certo concelleiro da oposición donde decía que isto que o facemos grazas ao seu empeño en sacalo. Todo o contrario. O que quería é dinamitar, onte mesmo, presenta unha solicitud duns informes dubidando ou poñendo en cuestión a legalidade desta cesión. E, bueno, pouco máis podo dicir. Eu sempre estuve de acordo
E como dicía aquí Javier, o alcalde, querían emplear outra palabra como roubar, pero dixen, non, mira, en vez de roubar, pon usurpar, porque esa é unha palabra que a non lle gusta nada, porque eu recordo en outra asociación, cando se lle puxo usurpar, o tío montou en cólera e non quería. Bueno, usurpar xa se sabe co eso. Lóxicamente, o Partido Socialista levaba no seu programa electoral a devolución dos terreos dos cementerios de San Xoán de Laíño e de San Xián de Laíño aos auténticos propietarios. E, lóxicamente, vamos votar a favor. Moitas gracias, portavoz de Unidade Veciñal. Bueno, xa se ve o que lle importa ao Partido Popular, bueno, aos dous Partidos Popular que temos agora. Dodro, o que lle importa a cesión do cemiterio, non sei por que non viñeron hoxe, se non viñeron porque non tiñan defensa posible o tema, ou será porque non se queren ver entre eles, vámoslo deixar na dúbida. E, bueno, estamos xa aquí outra vez para arranxar o que fixo o goberno do Partido Popular con Valentín Alfonsín de alcalde e Marisol Boga de portavoz do PP, porque Marisol Boga era portavoz do PP daquela, o sea, tamén estivo implicada. Non toda a culpa é de Valentín Alfonsín, é de todos un pouco, de todos eles. E recoñecer que non foi sen tempo, pero tamén tivemos os primeiros anos complicados, tuvemos varios meses sin secretaría, estivemos en pandemia, a Asociación de San Xoán sen constituir, non había asociación de propietarios, a de San Xián estaba no xulgado, e houve que facer informes, estudios, por exemplo, informe de Deslinde que non había, informes dos técnicos municipais, informe de valoración, informes xurídicos, e ademais todos os informes que tivo que facer por parte da Secretaría do Concello. Pero, bueno, vamos facer memoria. Naquel pleno de maio de 2018, o PP de Dodro trae a pleno, entre comillas, incorporación ao inventario de bens e dereitos municipais de predios non aptos para os fins do Banco de Terras de Galicia, coa seguinte intervención no pleno do alcalde Valentín Alfonsín. Segundo a acta, hai unhas semanas desde a Consellería de Medio Rural se traspasaron a diversos concellos parcelas de contratación parcelaria que, segundo os criterios de explotación agraria, non cumplen os requisitos. Entón, dende a Consellería, o que se fai é traspasar a propiedade destas parcelas aos diversos concellos. Entre outras, figura unha relación que son as que lle corresponden ao Concello de Dodro. E como é procedente, témolas que incorporar ao inventario de bens, e para iso tamén as traemos ao pleno. E un pouco máis adiante retruca, aínda máis, e di, porque a cuestión é que ao mellor alguén estivera usando esa parcela, pero para iso hai unhas normas legais que o uso dunha parcela non che dá propiedade nunha serie de anos e menos cando é pública. Isto dixo o alcalde aquí en pleno. Pois ben, afirmou daquela Valentín Alfonsín que témolas que incorporar ao inventario de bens. Non queda outra. Pois non había que facelo, porque se daquela o pleno non aproba a incorporación, as parcelas non pasaban a titularidade municipal. Non era obligatorio. Porque se vai a pleno non é obligatorio. O pleno pode dicir que non. Lembrar que foi a Unidade Veciñal de Dodro o único grupo político que fixo campaña de información tanto nas redes sociais como pegando cartéis polas aldeas, alertando do que podía pasar se se aprobaba. Fixémoslo nas redes sociais o 17 de maio, un día antes do pleno, co seguinte texto. Este venres, 18 de maio, temos pleno no Concello. Entre outras cousas, o goberno do PP leva ao pleno a incorporación ao inventario de bens e dereitos municipais tais como o cemiterio de San Xoán de Laíño, que a iglesia incluída, o cemiterio de San Xián de Laíño, xunto ao campo da festa, as pistas polideportivas de Bexo, muiños, depósitos da agua, vivenda, solo urbanizado, etc. etc. O afán de apropiación deste goberno non ten fin. Nos próximos días seguiremos informando. Eso foi o que puxemos nós nas redes sociais. E ainda tivemos que aguantar que o alcalde daquela e militantes do PP
nos acusaran de mentir aos veciños nas redes sociais. O 29 de maio colgaron o seguinte: desde o Goberno Municipal lamentamos que os concelleiros da unidade veciñal recurran á manipulación para obter rédito político sin importarlle o máis mínimo crear e falsear a realidade, aínda que para eso teñan que recurrir a cuestións de gran sensibilidade veciñal. O sea, estábamos nós falseando a realidade. O sea, de que os cementerios pasaban a titularidade municipal. E lembramos agora outra vez que a unidade veciñal de Dodro cumpleu na oposición e cumpre agora no goberno. Pois xa ven todos onde estamos. Estamos arranxando a desfeita do Partido Popular, de Marisol Boga e de Valentín Alfonsín. E por iso imos votar a favor da cesión deste cemiterio. Moitas gracias, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Si, no sentido dos anteriores portavoces que me precederon, vou facer unha cronoloxía, vou ir un poquinho máis para atrás, pero é moi rápida e vai nos a sonar a todos. Vamos a ver, para o BNG de Dodro este tema comeza coas parcelarias que fixo o franquismo sen ter en conta o noso territorio, pretendendo concentrar, arrasando camiños seculares, morosas, campíos, agras e agros, tirando valados tradicionais, e aquel sen sentido continúa coa actual democracia que tampouco foi quen de poñer en valor a nosa terra e as súas lexítimas loitas dos seus propietarios. Fixeron as primeiras medicións da parcelaria en 1966, antes de nacer eu. Pasou tempo ata termos o Estatuto de Autonomía que temos, non axeitado a nosa realidade galega como se pon hoxe aquí de manifesto. O Estatuto de Autonomía aínda non determinou, entre outros temas de interese galegos, a parroquia como entidade xurídica. A primeira e única administración pública que temos de momento é esta institución municipal, o Concello. E na mentras se entregaban os títulos de propiedade no colexio público, hoxe o CPI, existían xa os novos panteóns nas dúas parroquias de San Xián e San Xoán de Laíño, froito das masas comuns, propiedade da Xunta. Ata que os escuros intereses do Partido Popular as traen ao pleno de maio de 2018, sen consultalo con ninguén. Nunca explicou o PP a intención daquela sinatura de 9 de marzo coa Xunta para adquirir 27 parcelas, entre elas a dos cementerios, sinatura anterior ao pleno. Hai que recordar. Así pois, houbo que buscar nas asociacións legalmente constituídas a fórmula para seren donos das masas comuns onde residen nos panteóns privados os nosos antepasados. Simplemente, seren donos das leiras e agros que os veciños tiveron que ceder para a concentración parcelaria destinadas, xa hai anos, a cemiterios e a reclamación lóxica das comunidades. Só este goberno foi quen de escoitar as dúbidas e preocupacións destas comunidades parroquiais e falar con elas en varias ocasións. Por exemplo, nunha das primeiras intervencións públicas en Imo, logo de que o Partido Popular daquela, no 2018, no goberno propiciaria unha algarabía, unha sinquedanzas da que non tiñamos necesidade por non falar antes coa xente. Creo sinceramente que co acto plenario de hoxe damos boa resposta á veciñanza, cumprimos coa nosa palabra de goberno e tamén serve este acto para dar as grazas ao persoal que rimou un breiro neste caso. Pedir perdón, eso sí, ás persoas que se viron molestas e preocupadas por aquela desafortunada decisión plenaria do Partido Popular, allea á nosa xestión. Finalmente, grazas, como non, ás dúas parroquias, polo esforzo e comprensión e ás súas asociacións respectivas dos cemiterios por crer en nós, neste goberno que foi quen de desensarillar lentamente este novelo como se demostra aquí. Por todo isto, ao igual que o resto dos compañeros deste goberno, vamos a votar a favor deste punto e, evidentemente, do que ven, anunciamos tamén que vamos a votar a favor. Moitas gracias. Eu, antes de empezar este pleno, se me preguntan, houvese dito que me houvese encantado que isto fose aprobado por unanimidade. Finalmente vai a ser aprobado por unanimidade dos presentes, pero coa ausencia de, neste caso, un ou dous, non sei, grupos políticos que, como ben dixeron os portavoces deste goberno, pois foron culpables da desfeita da situación que nos trouxeron. Eu, como alcalde, quero dicir que, desde que chegamos aquí,
buscamos unha solución. Saben, penso que todos os membros das asociacións que representan os propietarios dos cementerios. Barallamos moitas, barallamos cesións, barallamos todo o que se pudo, estudiamos, falamos, fomos mal asesorados, recórdovos, desde o ano 19. Curioso, nos propuxemos unha solución no ano 19 cos asesores xurídicos que estaban naquel momento no Concello, que afortunadamente, teño que decir, xa non están asesorando ao Concello, que resultou que era imposible, inviable e incluso ilegal. Entón, pues, perdemos un ano e pico con esta situación, e despois demostrouse que non era posible, iniciamos outras. Que quero dicir? Que pola nosa parte, a voluntade foi, desde o primeiro día, a de solucionar este problema. Intentámoslo como pudemos, informes xurídicos. Eu quero nada máis dar dúas cousas que me gustaría que constasen en acta, porque no día de onte tivo lugar a entrada de un documento neste Concello para intentar, e teño que dicilo, intentar retrasar con argumentos falsos, por utilizar adxetivos sencillos, non é que o entenda todo o mundo, intentar retrasar o que empeza hoxe, ollo. Tamén teño que deixar claro que isto é, unha vez aprobado aquí hoxe, temos preparados os anuncios para mañán a primeira hora isto sexa publicado no Boletín Oficial da Provincia, e despois da publicación hai 20 días para alegacións. Agardo que os que hoxe non están aquí non sean tan insensatos como para alegar en contra da decisión que este pleno está tomando. En todos os casos, tamén dicirlle aos presentes e ao que quede reflexado en acta, que desde que estamos nos gobernando, o equipo de abogados que nos está asesorando, que está levando moitos casos, non sei se para ben ou para mal, aínda non perdeu ningún. Vale? Entón, parece que xa ganamos algo co cambio. Non como había pasado nos anteriores casos, que se perdía todo. En todo caso, a mí gustaría decir unha cousa, porque o escrito que tuvo aquí a entrada tamén anda por aí en redes sociales e tal. Primeiro, os argumentos expostos na contestación dunha demanda son alegacións defensivas dunha reclamación propias do ambiente puramente xudicial. Non son informes xurídicos, nin nada polo estilo. A Administración tiña a obligación legal de defender os seus bens, sin posibilidade de allanarse, polo que se utilizaron todos os argumentos que se consideraron oportunos para isto. Segundo, a sentencia de apelación rechazou a demanda por considerar que a asociación veciñal, este no caso do cementerio despois, pero podes aplicar pode agora, non poseu a finca obxecto de litixio durante o tempo señalado pola lei, non por razón de entender que fose un ben de natureza pública inalienable. De feito, hai un pronunciamento colateral que así o indica expresamente. E dice, pues bien, con la independencia de la discusión relativa a si la finca litigosa es un bien de dominio público destinado a un servicio público o un bien patrimonial destinado a una función pública, como se inclina a pensar este tribunal, y que vendría avalado por el hecho de que las fincas pertenecientes al fondo de tierras son enajenables y la finca litigosa por bien adjudicación de fincas sobrantes, consideramos que no resulta necesario profundizar en esta cuestión para rechazar el recurso interpuesto por la sencilla razón de que no concurre el presupuesto de la usucación de la finca. Terceiro, en el registro de la propiedad el bien aparece inmatriculado en el registro como bien de naturaleza patrimonial. E quinto, según la jurisprudencia, porque se fala tamén de que as asociacións non son de utilidade pública e se esgrime unha serie de argumentos que son falsos tamén, según a jurisprudencia, as asociacións de propietarios del cementerio pueden ser consideradas como institucións privadas de interés público, pese a que non exista unha declaración formal de utilidade pública. Por que digo isto? Porque desde que nós estamos aquí gobernando, intentamos desde o primeiro día cumprir a lei da forma máis escrupulosa posible. Isto a veces é lento, como vedes, vamos tardando, pero vamos sacando as cousas. En fin, ao final, xa digo, alegría un pouco ingrata, porque vai ser por unanimidade, ou espero que sexa por unanimidade, pero gustaríame que o Concello estuvera completo, faltan concelleiros. Votos a favor da
a aprobación inicial da cesión gratuita da parcela 1791 a Asociación de Propietarios e Propietarias do Cemiterio San Xoán de Laíño. Queda aprobada por unanimidade. Bueno, punto 6, basicamente o mismo. 6, aprobación inicial da cesión gratuita de parte da parcela con referencia catastral 15033G 501 011 740 30 e que a favor das a favor da Asociación de Propietarios do Cementerio de San Xián de Laíño. É basicamente o mismo. Este é o punto número 6. Aquí o que hai que decir é que a parcela que se cede en catastro, corríxeme a secretaria, incluía o parking, o aparcamento que hai arriba, non? Que urbanísticamente, e por unha serie de cousas, non se podía acceder porque ten unha calificación urbanística distinta, como moi ben está detallado en todos os informes xurídicos, e de aí o texto, que di do punto que fala de, a ver, onde dixen antes, de parte da parcela, vale? Para que se entenda claramente. Cédese o cementerio completo, pero estaba escrito en catastro a parcela co parking. O parking sigue sendo do Concello. Basicamente é o que hai que explicar. Douvos un turno a cada un dos portavoces e queredes ampliar un pouco a situación desta donación. Portavoz do Partido Socialista. Ben, máis do mesmo. Simplemente decir que o informe xurídico decía que era factible levar a fin a sección gratuita de propiedade do inmoble, concretamente o apuntado na lei en 1174 da zona de concentración parcelaria de San Xoán e San Xulián de Laíño a favor da Asociación de Propietarios do Cementerio de San Xulián de Laíño. Iso sí, tras a tramitación do correspondente expediente administrativo conforme ao que deixamos concretado máis arriba, según o informe xurídico que teño lá. Estenderme nesto é o mismo que dixen antes. A cousa ben procede, non sei, dun acordo desafortunado e ora por fin se vai a devolver aos propietarios os terreos do cemiterio parroquial de San Xián de Laíño, que é a que me corresponde na miña parroquia, exactamente. Sí, igual. Portavoz, gracias. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, bueno, o que está claro é que non sei, xa que piden o informe ese, pois, por que non veñen aquí ao pleno a argumentar todo o que argumentan no informe? O sea, mándano por escrito, pero eso mesmo podíano defender aquí no pleno, podíano ler, incluso, todo o argumento que vai aí nesa petición de informe. Pero, bueno, xa se ve, ou lle teñen medo aos veciños, ou non sei que lle pode pasar ao Partido Popular de Dodro para non vir. Pero eu, como decía na intervención anterior, o PP de Dodro sempre se amparou en que as parcelas do cemiterio, como é procedente, como dixen antes, témolas que incorporar ao inventario de bens e para iso as traímos ao pleno. Eso dixo o 18 de maio de 2018. Como se fora unha obrigación inexcusable. Non sei que pasaría se non se aproba no pleno. Se o Concello gobernado polo PP non acepta esas parcelas, a Xunta de Galicia entregarías pola forza, chamaría a Guardia Civil, imagino, non sei, e incorporarías as mesmas ao inventario. Un inventario que daquela eran uns arquivadores de anéis que se desmontaban e cambiaban os seus bens e que estaba sin disilenciar e que poden quitar e poñer, bueno, segundo a documentación que veu para este pleno. Pois non, isto non era un plan, este era un plan perfectamente estudiado por o Partido Popular de Dodro, porque o 9 de marzo de 2018, dous meses antes do pleno, no pleno este onde se aprobou a incorporación, o alcalde reúnese ca presidenta do Agader e asinan un documento administrativo onde se consuma e se inicia a desfeita e que di: polo que se concreta que aqueles predios de titularidade autonómica que, sendo masas comuns, non resultasen aptas para os fins agrícolas, haberán de pasar a mans de Concello. Isto é un documento asinado entre o Concello de Dodro, entre o alcalde do Concello de Dodro e a presidenta do Agader.
O que non sabemos eran as intencións do Partido Popular de Dodro unha vez tiveran as propiedades do cemiterio. Iso non o sabemos. Esta información está na documentación que se nos entregou para o pleno de hoxe, para o de hoxe. Na documentación daquela solamente aparecía o 9 de marzo de 2018 a Gader deu posesión destes predios ao Concello de Dodro. Daquela información que se daba aos concelleiros era a que se lle daba. E inmediatamente a correr marchou para o rexistro da propiedade de Padrón o propio Valentín Alfonsín, onde rexistra os cementerios sin referencia catastral, sin indicar a calificación da parcela, co erro, por exemplo, na igrexa de Imo, que quedaba dentro dos terreos cedidos polo Agader. Pois ben, despois de todo isto, o PP de Dodro e entre a presión dos propietarios, que xa sabían quen fora o culpable da desfeita, tenta arranxar con ocorrencias como un traspaso en setembro de 2019 á Igrexa Católica, ou sea, que publica así nas redes. Para facer o traspaso e que as cousas queden como sempre estiveron, a asesoría xurídica indicou que a mellor forma é o traspaso da propiedade desa parcela como doazón á Igrexa, pois a Igrexa está recoñecida como entidade sin ánimo de lucro e tal doazón se pode facer sin obstáculo algún. Eso puñou el nas redes sociales. Precisamente é o que estamos facendo aquí, só que el, quen lla quería doar, era a Igrexa, non aos propietarios. Ou unha pretendida venta restringida que foi pública nas redes sociais en xuño de 2022. Ou andando polas casas, que anduvo polas casas dos propietarios, recandando sinatura, non sabemos para qué. E nada, por todo o anterior, e polo bens dos veciños de San Xoán e San Xián de Laíño, a unidade veciñal de Dodro vai a votar a favor en este punto, como non pode ser de outra maneira. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Un pouco como no punto anterior, aforrámonos xa a literatura, a cronoloxía, que xa coñecemos entre os demais portavoces. O BNG, desde logo, lamenta que o pleno non estea ao completo, lamenta que se anden pois por aí falando de divino e do humano, pero resulta que, cando hai que dar a cara, pois non teñen fronte a quen contestar, a quen escoitar as propostas que disque que tiñan. É unha pena, ou unha sorte que non teñamos este goberno que provocou esta desfeita. O BNG caracterizouse sempre pola prudencia, viña dada a prudencia porque non tiñamos a información, como antes aquí se dixo, e ante esa falta de información e esas presas que levaron a este lío, nos daquela, evidentemente, abstivémonos porque nós non víamos claro o sentido, nin nunca saberemos o sentido, a non ser que haxa alegacións, como acaba de dicir o alcalde, cal sería o sentido desa adquisición por parte do Partido Popular, que daquela estaba no goberno de Dodro, para o Concello destes 27 predios. Nunca o saberemos, porque agora o que esperamos que se vai a producir é que votemos tamén todos os que estamos aquí para que volvan, como dicíamos antes, esas parcelas a propiedade, en este caso, da figura que ten que ser, que son as asociacións. É unha pena, acabo lamentando que non estea aquí o PP, que o que provocou todo isto, para que puidera dar a súa explicación. Vamos a votar a favor. Moitas gracias. Eu non o fixen antes por non aburrir, ahora tampouco, pero para que conste tamén en acta e que, bueno, está no expediente completo, pero para que os presentes e os que vexan isto despois entendan a complexidade deste expediente. Dun expediente destas características, vou ler simplemente as datas desde que o que tardamos en rematar isto do expediente que traemos hoxe ao pleno. 16 de febreiro do 23, neste último cementerio, 16 de febreiro do 23, se recibo escrito Ricardo Viturro, Sofía Viturro e don José Antonio Conde Romero, para pedir a cesión gratuita. 16 de febreiro do 23, despois de todo o que estuvamos facendo, todo o que fixemos, para poder rematar isto, para poder rematar estes dous expedientes como estamos rematando hoxe, tuvamos que estudialo, darlle mil voltas, e desde o 16 de febreiro do 23, data 2 de marzo, 15 días despois, emites un informe por especialista en enxeñeiro técnico en topografía sobre o deslinde da parcela.
O mismo día, 2 de marzo, o Rexistro da Propiedade de Padrón emite un informe polo cual se ve que, efectivamente, a finca está escrita en pleno dominio a favor do Concello de Dodro. O 3 de marzo, un día seguinte, emites un informe xurídico externo en donde se di que si resulta xurídicamente factible que pode levar a fin a cesión gratuita da propiedade a favor da Asociación de Propietarios do Cemiterio San Xoán de Liño, que habían pedido. Estamos no 3 de marzo. Con 31 de marzo emites outro informe de deslinde porque o que falábamos, había que segregar as fincas. O cemiterio tiña unha calificación e o parking tiña outra. Do 3 de marzo ao 31 emites outro informe por parte dun enxeñeiro e dun topógrafo. O día 30, o alcalde, por unha resolución das que vimos antes, declara a innecesidade da licencia para adiantar asuntos destes. Entón, vais adiante ca cesión gratuita. O 31 de marzo emites un informe de valoración por parte dunha enxeñeira técnica das fincas. O 31 de marzo emítese o informe final, o 31 de marzo. Recordamos que estamos a 18 de abril e polo medio a Pascua. Por parte da secretaria, porque hubo que cumplir tantas cousas que un dos considerandos, por exemplo, era que o Concello non ten deudas, considerando que o valor dos bens non sobrepasan o 25% dos recursos ordinarios do orzamento, se non tiñamos que pedir permiso á Xunta de Galicia. Quero decir que o procedimento rematouse o 31 de marzo para poder traelo isto hoxe aquí. Sigo esperando, vai ser aprobado por unanimidade, gustaríame que estuveran aquí os membros completos do Concello. Espero que ningún deles presente, xa digo, co único interés de retrasar máis tempo a entrega deste ben aos veciños propietarios e membros da Asociación de Propietarios do Cemiterio San Xián de Laíño. Votos a favor? Ningún voto en contra, queda aprobado por unanimidade. Penso que merece un aplauso. Hoxe vamos a deixar aplaudir. Gracias. O punto 7, tamén me ha gustado ter aquí certo público, porque o punto 7 chamase recoñecemento extrajudicial de créditos do ano 2023, o número 2 deste ano. Este é un documento que hai que xenerar porque son gastos do Concello do ano 22 que non se pagaron no ano 22, hai que pagalos no ano 23. Son gastos xudiciales, son gastos que dona Sandra María García Chenlo, don Francisco Xavier Castro Tourís e don Ramón Abuín Gómez pasan ao Concello de Dodro para resarcirse das facturas e dos gastos que nos generaron uns procedimentos xudiciais aos que fomos levados por un elemento que hoxe non está aquí. Isto, evidentemente, como decía antes, pois cando un vai ao xuzgado pode perder, no caso de alguna xente, perde demasiadas veces, debía de ter aprendido. O único que quero decir é que estes son 3.809 euros con 99 que se nos reintegran a estes que vos dixen antes, que gastamos sin ninguna necesidade e que está devolvendo o Concello a nós sin ninguna necesidade. Non había ninguna necesidade de ir ao xuzgado, non había ninguna necesidade de denunciarnos e non había ninguna necesidade de que o Concello pasara sin estes 3.000 máis outros 4.000 que xa aprobamos no pleno anterior de xaneiro, 6.000 ou xa perdín a conta, 6.000 e algo, e creo que vai haber máis aínda, porque hai máis procedimentos en marcha que estamos perdendo todos e que traeremos aquí, porque evidentemente son cartos que nós como concelleiros están nos causando un persuicio que son completamente, digamos, forzados e gratuitos. Vou vos dar un turno, se queredes añadir algo máis a todos os portavoces e pasamos á votación. Portavoz do Partido Socialista. Bueno, todo isto é unha consecuencia dunha graza máis daquela voceiro do Partido Popular. Non sei se agora é voceiro ou é xente de Dodro que vive fora de Dodro. Pero é unha máis. Aquí xa viste na relación figura a miña persoa, con a cantidad que, bueno, dos que temos xa gastar os cartos en abogados non nos vai a nada, non? E eu, lamentablemente,
tanto como deber de política como de funcionario, por ese tipo, me acarreou uns gastos moi importantes, solo por a súa vontade, o seu rencor e a súa mala intención que ten. Lóxicamente, aparte de min, aquí a Xavier, que somos... Xavier creo que é un pouco máis denunciado que a min. Por eso estaba falando do outro, sí, que está aí, que xa temos as minutas, hai máis concelleiros, agora non somos nosos dous, que agora xa estades vos tamén, máis funcionarios. Entonces, e bueno, simplemente, lóxicamente, vamos a aprobar este expediente de reconocimiento extrajudicial de crédito, o número 2 do 2023. Portavoz da Unidade Veciñal. Sí, claro, outra máis, bueno, como decía tamén aquí o portavoz do PSOE, efectivamente, nós xa tamén estamos, os concelleiros deste lado da Unidade Veciñal, tamén estamos inmersos en procesos judiciais. Tamén ya agora lembrar ya aos veciños que están aquí, que a última vez que estuvo Valentín Alfonsín no goberno presentou 37 denuncias. Bueno, desta vez non van 37, non? Bueno, que estuvo na oposición, presentou 37 denuncias na oposición. Agora non chega a elas, pero, bueno, ainda non acabou a legislatura e ao mellor ainda lle quedan. E das 37 denuncias que presentara daquela, solamente conseguiu que se repetira un pleno. O sea, nas 37 denuncias. O sea que xa vedes o que temos aquí agora mesmo é co que temos que lidiar. Como os informes xurídicos avalan o pago, pois a Unidade Veciñal de Dodro vai a votar a favor, claro. Moitas gracias, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí. Desde logo non somos ninguén, solamente 6 frente a 37 denuncias. A verdade é que non... Parece que decaemos. Fora bromas, eu creo que estamos vendo aquí, neste punto, como é o PP de Dodro, que mesmo na oposición fai que se deixen de investir cartos para Dodro, ao fin e ao cabo, non? Polas continuas mentiras e denuncias. Igual que no punto anterior e nos anteriores, unha mágoa que non este aquí, pero eu creo que é conveniente recordar tamén que, ao fin e ao cabo, o Partido Popular sigue a súa estela dun partido realmente con técnicas mafiosas e que teria que ser disolto, segundo a Constitución no artigo 22, porque di que as asociacións que persiguen fins e utilicen medios tipificados como delito son ilegais. O partido político máis corrupto de Europa, con axuizamentos, penas por prevaricación, por subornos e outras causas que curiosamente prescribiron, bueno, pois Dodro está tamén aquí dando, digamos, o seu gran area a ese gran partido que confirma isto, favoritismos ás amizades para facer en casa, rectificación do plan urbanístico en favor duns en detrimento doutros, despidos improcedentes que está pagando a cidadanía os custes daqueles despidos, apertura de expedientes disciplinarios, discriminación a persoal municipal e agora tocábanos a nós dunha maneira directa. Entón, claro, ainda temos máis, como acaba de anunciar o portavoz do PSOE, que vamos a ter que facer fronte a todas estas, non sei como chamarlle, pero en principio son denuncias, e todas as que agora mesmo o Partido Popular ten contra as persoas do goberno e contra o persoal funcionario deste concello, perdeunas. Por lo tanto, é realmente unha mágoa que non den a cara e que logo despois que anden por aí querendo terxiversar o que realmente se aquí se di e o que aquí se trae é cos papéis en tempo e forma e con máis tempo que do que se daba cando eles estaban no goberno, os que agora nós estamos no goberno daquela na oposición. Nós, evidentemente, imos a apoiar este recoñecemento extrajudicial. Moitas gracias. Eu, antes de pasar á votación, quería aproveitar o pleno tamén, xa que estamos falando desto, que precisamente as persoas que non están hoxe aquí están, digamos, falando deste asunto por redes no tema de que estamos imputados, os concelleiros todos. Dicir, bueno, é evidente que minten máis que falan, o que non estamos traendo aquí os procesos unha vez rematados, porque se establece, estamos en diligencias previas e non
traemos cando chegan as facturas, mentras non podemos, xa temos os cartos pagados en abogados e non podemos cobralos a veces dende fai máis de un par de anos, vale? Entón, bueno, o esforzo para uns políticos como a nós neste Concello, que non só algúns de nós non cobramos, sino que encima temos que gastar cartos en abogados e tardamos 2 anos ou máis en recuperalos pola cabezonería, pola tozudez e pola, bueno, iba a dicir a cara igual, pero bueno, como vai constar en acta, pola mala sangre e a mala baba de algún personaje que nos acompaña neste Concello, desde logo me parece absolutamente repugnante. Entón, bueno, xa digo, teremos máis destes, como están bastante xa discutidos, vamos pasar á aprobación deste. Se vos parece, votos a favor da aprobación. Queda aprobado por unanimidade dos presentes. Gracias. Punto número 8, orzamento do Concello de Dodro para o ano 23. Eu, moi ao meu pesar, e ao pesar de todos, gustaríame que o orzamento o tuveramos en outubro e novembro do ano anterior, pero non somos capaces, entre outras cousas por estas cousas que nos pasan, non? Perdemos máis tempo no xuzgado que en traballar en pro do Concello de Dodro e en pro dos veciños de Dodro. De feito, hubo un día que estábamos 6 concelleiros e 2 funcionarias, citados no xuzgado á mesma hora en Padrón. Entón, así sacar un presuposto, un orzamento en tempo e forma é complicado. Vou facer un pequeno resumen e despois darei un turno a cada portavoz. Un pequeno, moi pequeno. A pesar de ser un ano electoral, o 2023, onde todo o mundo estírase máis do que debe, nós reducimos este ano un 2,11% os gastos respecto ao exercicio anterior. A pesar de xerar para este 2023 2 plazas máis de 2 traballadores e a dun arquitecto municipal que logo veremos a media xornada. Por bens, por capítulos, un dos máis interesantes, despois cada un falará o que vexa convinte, e quero facer constar o capítulo 9 de pasivos financieros, que quere decir que é de 0 euros. Que é isto, pasivos financieros? É a deuda que ten o Concello contraída con entidades exteriores, que é a mesma que ten no ano 2022, o sea, non debemos un euro a ningunha entidade externa, e esta corporación desde o ano 19 limitouse a pagar o que debía, a xestionar os cartos do Concello da mellor maneira posible e, sobre todo, a non endeudalos, para que o que veña despois do 28 de maio, sexamos nós, sexamos quen sexa, encontre o Concello con as arcas saneadas, con unha boa planificación para o ano 23 e para os seguintes, e poida facer a política que queira e non se este escudando na herencia recibida e no que deixamos, que se deixamos deuda, se non deixamos deuda, vale? Entón, isto é un pouco o resumen para mí máis importante. Decir que o orzamento é un órgano vivo, pódense modificar, é a planificación que facemos. Como vai haber un turno para cada voceiro, despois, se consideramos, damos un segundo turno. Portavoz do Partido Socialista. Sí. Bueno, como ben dixo aquí o alcalde, os gastos financeiros redúcense a un coste cero. Queda a débeda viva, que según se transcribe aquí no informe de Secretaría, dice que o capital vivo pendente de amortizar a 31 de decembro de 2022 polos préstamos concertados e vixentes, segundo se desprende dos estados financeiros, ascende a 435.253,77 euros, que supón un 19,99% dos dereitos reconhecidos netos por operacións corrientes, capítulo 1 ao 5, da última liquidación practicada correspondente ao ano 2021, que ascenden a 2.177.411,05 euros, non superando o límite do 110% establecido na disposición adicional do 14 do Real Decreto de Lei do 30 de decembro de medidas urxentes en materia orzamentaria. A carga financeira consignada nas aplicacións ben dado que na actualidade a única débeda do Concello corresponde cos préstamos concedidos pola Diputación da Coruña a través do Plan de Aforro e Investimento, o PAI,
do 2015, 2016 e do pós, máis do 2017 e 2018, todos dentro do período de carencia. E daquela hai que lembrar que o que gobernaba neste Concello era o Partido Popular. O equipo de goberno formado por o PSDG-PSOE, Unidade Veciñal de Dodro e o BNG non ten ninguna débeda por ningún préstamo dese dedo. E, bueno, decir o resto, decir a canto equivale o canto vai o presuposto deste ano, que a xente non mira, bueno, non está mirando, non escoita, vai o presuposto de gastos e ingresos, que está equilibrado, así o pon a lei, 2.734.011,53 euros. Bueno, e nada máis, como faltan os rivais, para que estendernos máis. Gracias. Gracias, portavoz de Unidade Veciñal. Portavoz de Unidade Veciñal. Bueno, cando non crees no que defendes, non tes argumentos para defendelos. O PP non cree en Dodro, entón non ten argumento para defendelos. Vemos esta imaxe lamentable que vemos aquí, que nun dos plenos máis importantes casi da legislatura, co tema dos cementerios, orçamento, RPT e tal, pois ningún dos representantes do PP ou do que era o PP están representados no pleno para defender se creen en Dodro ou non creen en Dodro e de que maneira creen. Cando non se cree no que defendes, pois non tes argumentos e así vemos esta lamentable imaxe. Con respecto ao orçamento, xa se dixo aquí, pero eu quero recalcar que este goberno nesta legislatura reduceu a débeda cos bancos e deixounas a cero, e ten unha débeda viva de 435.000 euros dos préstamos solicitados polo goberno do PP á Diputación da Coruña nos anos 2015, 2016, 2017 e 2018. Quero recalcar estes anos, 2015, 16, 17 e 18. O Partido Popular de Valentín Alfonsín, Marisol Boga e os compañeros e compañeras que formaban o Partido Popular entrou a gobernar no 2011. É dicir, antes de pedir o crédito, xa gobernou 4 anos este Consello. Quere dicir que aquel argumento de que recibiron unha herencia dunha deuda enorme é mentira. Empezaron a gobernar no 2011 e o primeiro crédito que pediron á Diputación foi no 2015, despois de pasar gobernando eles 4 anos, 2015, 16, 17, 18. E o crédito que pediron eles é o que hai agora mesmo. En canto ás inversións, quería resaltalas porque salen aquí para que a xente o sepa. Camiño da Fonte de Santa María a Santiaguiño e outro, 55.000 euros. Pavimento do Camiño a Marquesina do Doriño e outro, 44.000 euros. Pavimentación, acceso AC305 en Imo, 45.000 euros. Ampliación do saneamento en Casela Brea, 30.000 euros. E mellora de acceso a Rial de Lagoa e outro, 51.000 euros. Estes son proxectos aprobados que se van a executar ou se deberían executar no 2023 do Plan Único da Diputación, e tamén sale reflexado un parque infantil a Bustelo. Este parque infantil sale reflexado porque é unha subvención que está solicitada á Xunta e ten recursos propios. Pode ser que non se execute porque a Xunta non nos dá esa subvención, que pode ser. A Xunta, bueno, o Consello de Dodro parece que non o trata igual de... Non ao Consello de Dodro, senón aos veciños de Dodro non os trata como a outros veciños, non deben ser tan galegos como aos outros. E non sale reflexado unha subvención que solicitamos para a coberta do pabellón de 200.000 euros, que esperemos que nos den, porque non ten aportación municipal. En principio solicitamos o 100%, unha axuda de 200.000 euros para arreglar a coberta do pabellón e non sale reflexada aquí. En canto a subvencións, mantense a do Club Deportivo Dodro de 3.000 euros ao ano, como nos comprometemos a principio de legislatura dedicarlle 3.000 euros de subvención ao Club Deportivo Dodro todos os anos, desde o 2020, 21, 22, 23. O Partido Popular en 8 anos non lle dou un solo euro ao Club Deportivo Dodro, ainda que despois digan que hai que defendelo moito e non sei que máis, hasta o ano 2019, que firmou un convenio no mes de maio, en período electoral, para darlle 4.000 euros. Aí se ven os argumentos que ten cada un para defender no que cree. Nós creemos que o Club Deportivo Dodro é fundamental no desarrollo deportivo do Concello, e por iso nos comprometemos e seguimos con ese compromiso. Inclúse unha subvención a unha deportista xoven, Sheila Agrasar Rodríguez, que é unha deportista que está tendo xoven, unha piragüista que están tendo moi bons resultados e que entendemos que merece un apoio institucional. E mantemos o convenio co CRA de Dodro,
como un compromiso deste goberno coa educación pública. Como di os informes de Secretaría, cumple o objetivo de estabilidade orzamentaria e, como non pode ser de outra maneira, a unidade veciñal vai votar a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego, por favor. Bueno, un orzamento que ascende, acabamos de escoitar, a 2.734.011,53 euros, un orzamento no que o BNG, como sempre, agradece primeiro o traballo técnico dos distintos departamentos que conforman o goberno e, sobre todo, a parte económica e a Secretaría, no que, bueno, continúan as tabos en galego. Pero aquí é o punto número 8 e tamén a xente estaba acostumada a ver un mogollón de folios cando viñan os orzamentos xerais do Estado, pero agora mesmo isto modernízase, pero aquí tamén hai moitos folios encima da mesa, en pendrives, nos ordenadores. Son moitos folios que traemos, como dicía antes o alcalde, a este pleno. Continuamos nos tempos difíciles, pouco a pouco, pero con uns orzamentos claros. Para Dodro, como se desprende deste orzamento que dicimos que é realista, non electoralista? Ao que tradicionalmente se lle chama gastos, habría que chamarlle inversións, como así entende este goberno. Continuamos, xa se dixo, sen capítulo 9, sen endebedamento, como facía o Partido Popular, que tiraba de préstamos. Algúns datos significativos deste orzamento, por poñer de referencia un ano que non era electoral, o 2018, en Lumeado, 102.820,64 euros, e despois do encarecemento de enerxía eléctrica, coas novas inversións deste goberno de aforro enerxético, consignamos 108.155,69, se non me equivoquei no dato. Eu creo que temos unha vez máis inversións en todos os campos e apartados nos que se divide a acción deste goberno. Tratamos de desenvolver co sempre insuficiente persoal un orzamento con transparencia e coa legalidade coa que se caracteriza esta nova época municipal, e sempre para veciños e veciños unha acción lenta. A acción de goberno é lenta nos tempos do inmediato e do rápido, pero, bueno, coa seguridade que esperan do noso traballo. Continuamos mellorando en todas as áreas, en servicios sociais, por exemplo, que é unha das áreas nas que desenvolve o traballo o BNG, aumenta un orzamento pasando do ano, por exemplo, 2018, para non coller un ano electoral, 693.000 euros a 820.000, é dicir, aumentamos un 57,60% con respecto ao que consignaba o Partido Popular, e aquí poderíamos dicir que o noso éxito na atención de quen o necesita é o fracaso das políticas da Xunta, que en lugar de promover nacementos parece que fomenta o envellecemento poboacional e con cartos públicos contribúe con residencias privadas en detrimento do sector público. Víamos que en deportes que vai a haber unha continuidade sempre das medidas das nosas posibilidades de aumento, pois partidas tamén temos e teremos para axudas escolares, emerxencia social, para asociacións como a MIPA, Andaina, Promoción e Atención Social, e hai que recordar que temos aí as horas que nos realmente foi moi duro facer este orzamento, porque atendemos de 1.830 horas que tiñamos, pasamos ahora en dependencia a atender a xente maior con 2.305 horas, o cal fai un incremento dun 26% con respecto ao que había. Por lo tanto, sumas iso tamén a unha crise, a unha inflación que viñamos traendo a resto con nós desde antes da guerra, na que nos meteron en Europa. E pese a que non temos a axuda que esperan as veciñas e veciños de Dodro por parte da Xunta de Galicia do Estado, como acaban de decir os compañeiros, pois nós facemos este orzamento realista. Ben destaca, por último, a entrega deste goberno no seu traballo diario como o do BNG, que, xunto cos demais membros, fai que poidamos destinar máis cartos á veciñanza. Dito de outra maneira, o PP chegou a ter 4 dedicacións remuneradas fronte a este goberno no que traballamos todos, pero que con só 2 fai o dobre do que facía o Partido Popular, como pode comprobar a veciñanza. Uns orzamentos traballados e uns orzamentos pensados para as persoas de Dodro, que nos trasladan os veciños e veciñas de Dodro, que é o que necesitan para todas as áreas. Por lo tanto, vamos a aprobar estes orzamentos. Dada a importancia do asunto, no Reglamento Orgánico Municipal temos dous turnos neste punto, é a única ocasión onde hai establecido 2 turnos. A pesar de que estamos todos no mismo, non sei se algún portavoz quere añadir algo máis.
No, ti queres dicir algo máis? Bueno, pues, Moncho quere añadir algo, a ver. Sí, aclarar unha cousa, xa Abel xa falou das obras e todo eso que eu antedeina por pasado, xa que quero destacar unha subvención de Gader que non dixeches que é ao pavimentado desde a pista ou da DP 3302, que é a carretera de Diputación desde Traxeito ao Rialiño, e a da AC 305 a Igrexa de Dodro, por iso o importe total son 48.000 euros. E logo hai unhas que son unhas obras que van salir, pero que, como dixo, non ten a chega municipal, entonces non figuran aquí. E simplemente decir que, aparte de aprobar o orzamento, tamén se aproba o cadro personal dos que traballan no Concello. Non fai falta decir o que é, porque logo cando este exposto no tablón de anuncio podedes mirar os que son. Eu simplemente esa aclaración, non só se aproba o orzamento, senón o cadro de personal tamén. Gracias. Eu, referente a isto tamén, un pouco por aclarar, o orzamento tamén se tardou porque tamén afectaba o proceso de consolidación de postos de traballo e o punto seguinte da orden do día, que é o punto 9, non? Que tamén influye nos gastos. Se incluyen novos postos de traballo e hai que telos previstos no orzamento. A pesar deso, sigo dicindo que podemos estar orgullosos da nosa xestión e que nos gustaría poder debatir as nosas ideas e as nosas propostas con outra xente, pero eu teño aquí un montón de notas que van ter que quedar para outro día. Así sufrimos menos e acabamos antes. Pasamos á votación si procede do orzamento para o ano 2023. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade dos presentes. E agora, punto número 9, a aprobación inicial da modificación número 1 da relación de postos de traballo do Concello de Dodro. Eu aquí, a miña proposta é un documento sencillo, despois entraremos un pouco máis en materia. No ano 19, o goberno naquel momento redactou unha relación de postos de traballo que é a situación actual do Concello onde se estima o que se necesita para traballar ou para non traballar. Eso foi en febreiro 19. Nós, cando chegamos ao Concello, unha das primeiras cousas que intentamos foi parar e revisalo porque nos faltaban cousas, faltaba xente. Consideramos que para un Concello pequeno, con pouca xente, pero ainda así nos parecía que aquilo que nos habían, que habían ganadores nunha votación, claro, produto da maioría, ao chegarnos, que se podía mellorar. Entón, xa digo, desde o 19, estuvemos 21 de febreiro do 19, que foi cando se aprobou a anterior relación de postos de traballo, estuvemos traballando nunha nova, primeiro parámola, despois veu no 20 como le chaman, a pandemia, sí, xa. Despois estirouse ao 21, despois, tuvemos cambios profesionales todos, e por fin, despois de moito traballar, se fixo esta relación nova de postos de traballo que vai estar, que así, por decir así, a voleo. Inclúe varios postos de traballo máis, un arquitecto a media xornada, inclúe 2 traballadores máis de 2, como se chama? Operarios de servicios múltiples ou algo así, como era. Sí, operarios de servicios múltiples. Inclúe unha conserxe limpiadora que estaba xa fija por sentencia e que no 19 non se incluíu. Inclúese todas as plazas que se van a consolidar neste proceso do Goberno Central do ano 22, que son encargado de biblioteca, animador cultural, un técnico deportivo e axente de emprego e desenvolvemento local, un técnico de orientación laboral, en fin. Entendemos, por certo tamén, este proceso, encargouse unha empresa que o fai bastante ben,
xa fixo do 19, nós propuxemos outra cousa para esta nosa, coincideu que foi a mesma empresa que colleu a contratación, e isto se chama tamén, no proceso se estableceu unhas mesas de negociación con organizacións sindicales, decir que a esta nosa do 2020 presentouse unha organización sindical que estuvo negociando, que, digamos, nos dou o visto bo xeral ao que presentamos agora. Isto é, como antes, un proxecto inicial, ten un prazo de alegacións por parte dos traballadores e por parte de que queira alegar, e dito isto, pois, vou dar un turno para cada portavoz para que aclaren un pouco a súa posición sobre isto. O portavoz do Partido Socialista. Sí. Bueno, nas redes sociais, se viches últimamente, hai uns comentarios moi críticos ca situación de determinadas persoas que traballan deste Concello por parte do ex-voceiro ou do voceiro do Partido Popular, donde critica os seus salarios e este RPT, pero debe ter en conta que o estudio de valoración dos postos foron feitos por a mesma empresa que tiña, como acaba de decir o alcalde, que aprobara o 2019. Do 2019 a esta houve variacións, créanse plazas novas e hai variación das funcións. Entonces, consideramos, unha vez foi laborioso o tempo este que levou, que todo influiu para retrasar o orzamento que presentamos agora, ya con unha cousa un pouco máis firme, non como anteriormente, que se moi ben facía un presupuesto no ano anterior, pero encontrábamos que tiñan unhas modificacións de créditos, a veces 20, 21, 22, e todo eso. O noso é un pouco máis realista, quizá un poquito máis tarde, pero bueno. E, bueno, con respecto a esta relación de postos de traballo, consideramos que é axeitada para un concello como a Dodro, e cada persona ten ben definida as súas funcións na súa ficha correspondente, cousa que antes estaba un pouco polo aire, non? A creación, como dixo, era dos postos da EDL, o técnico de elección laboral, o técnico de urbanismo e o conserxe limpiador. E logo hai modificacións nas súas funcións do resto de personal, o cambio de denominación, ou outra máis, non? E pouco máis teño que decir. Eu, lóxicamente, como ex-funcionario, un funcionario en situación de tal, considero moi axeitada esta relación de postos de traballo. Lóxicamente, como voceiro do Partido Socialista, vamos a votar a favor desta modificación número 1 dos postos de traballo do Concello de Dodro. Gracias, portavoz de Unidade Veciñal. A Unidade Veciñal vai votar a favor desta RPT. A RPT, a Relación de Postos de Traballo, é unha estrutura que define que postos son necesarios para levar a cabo as competencias que ten este municipio, é dicir, non se necesita os mesmos postos en Dodro que en Rianxo, por exemplo, ou que en Santiago, que teñen diferentes competencias, e fala desa estrutura, de que postos son necesarios, que funcións desempeña cada posto e que dotación económica ten cada posto. Ese é un RPT. Como fala na memoria, na documentación que está nesta proposta, introduce cambios que obedecen, e xa falou o alcalde deles, da aprobación da oferta de emprego público para a estabilización. Desde Europa din que España ten moita temporalidade e que hai que estabilizar os postos de traballo na administración pública. Entón, como hai que estabilizar os postos de traballo na administración pública, hai que incorporar aqueles que, como ben dixo o alcalde, non estaban na RP que aprobou o PP no ano 18. É dicir, incorpórase a xente de emprego e desenvolvemento local, incorpórase tamén nesta RPT a orientadora laboral e incorpórase a maiores un técnico de urbanismo, que nós creemos que é necesario para o desenvolvemento urbanístico áxil, que é moi necesario para o futuro de Dodro. Como ben dixo tamén o portavoz do Partido Socialista, hai subida de salarios. De todas formas, ao entender da unidade veciñal, son insuficientes. É dicir, hai certos postos de traballo que, baixo o noso criterio, se lle modifican as súas funcións, se lle aumentan funcións e non se lle toca o salario. Por eso,
E desde aquí queremos deixar claro que estes erros teñen que ser corrixidos na fase de alegacións. Ahora sale aprobado inicialmente, hai un período de alegacións, e o que lle dicimos aos traballadores que crean que os seus postos de traballo non están remunerados ou as funcións non están ben especificadas neste documento, que alegen. E, honestamente, creo que deben ser solucionados eses desaxustes na fase de alegacións. Hai postos de traballo que non se lle sube o salario e que se lle aumentan as funcións, e hai postos de traballo que se lle sube moi pouquiño o salario. Por iso creo que, sobre todo, os que cobran menos, os que menos se lle sube o salario, e aqueles que non se lle sube o salario, animámolos a alegar. Entendemos que esas alegacións son xustas, necesarias e que teñen que ser atendidas. Nada máis, a unidade veciñal vai votar a favor, como non. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. A ver, acabamos de escoitar todos que era un documento necesario. Nós entendemos desde o BNG de Dodro que é un documento que non como o anterior que tiñamos en riba da mesa, que era o do Partido Popular, que estaba mal dimensionado, así o dixemos daquela, e vemos que este que mellora. Estamos diante, tamén hai que ter en conta, dunha aprobación inicial. Hai variacións nos postos de traballo municipal, pero para adaptarse tamén aos novos tempos. Unha pola aplicación da Lei 20/2021 de 28 de decembro, medidas urxentes para a reducción da temporalidade no sector público, unha praza por sentencia xudicial do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Hai adaptacións de postos de traballo a unha nova realidade, como, por exemplo, a remodelación da área de urbanismo, obras e servizos para dar cabida ao posto de técnico de urbanismo, un arquitecto, que é algo que sempre o BNG, desde a oposición, reclamaba que necesitábamos un técnico de urbanismo. Incluso nós propoñíamos, creo recordar, que se compartira ese técnico con outro concello. Fomos quen desde este goberno, eu creo que nos temos que felicitar todos de termos unha praza de urbanismo que non ao mellor non é a que esperan ao mellor as veciñas e veciños, pero ao fin e ao cabo estamos vendo que está funcionando ben e a idea tamén será de co tempo aumentar iso. En resumo, é unha oferta de tamén a oferta de emprego público extraordinaria para a estabilización do ano 2022, a que tivo que afrontar este goberno, de aí tamén este lío de presentarmos este pleno, e acabo dicindo que efectivamente hai unha serie de postos que, como é un documento vivo, é unha aprobación inicial, poden ver de modificar, pero tamén podemos dicir que, aínda que non foi desde o BNG onde parteu este documento, está a documentación toda clara e participaron todos os entes, como poden ser traballadores, e os distintos sindicatos foron convidados, e, polo tanto, eu creo que con luz e taquígrafo vai a sair adiante tamén co voto do BNG esta aprobación inicial da modificación número 1 da relación de postos de traballo do Concello de Dodro. Moi ben, bueno, pois se non hai nada máis, pasamos á votación, entonces. Votos a favor da aprobación da modificación número 1 da relación de postos de traballo. Queda aprobada por unanimidade. E agora, un segundo, me estou aquí perdendo eu. O seguinte punto da orde do día debe ser rogos e preguntas. Non, mocións urxentes. Hai dúas mocións, non? Corríxeme a secretaria, si, dúas, que son urxentes. Unha é unha proposta asinada polos tres portavoces, porque presentouse o 4 de abril, tiña que haber estado incluída no orde do día. Bueno, un erro administrativo fixo que, bueno, pues que se quedara aí, entón vamos a votar a urxencia para poder discutirla neste pleno. E despois sería a moción, non? E despois a urxencia da segunda, non? Bueno, dos votos a favor da urxencia. Queda aprobada a urxencia, por favor, leemos a moción, que na lea a ti, Xoan. Sí. A ver, unha moción... Unha moción que está circulando por todo o país, está sendo afortunadamente aprobada por todos os grupos desde diputacións, e para a restauración do texto fidedigno do himno galego e a súa difusión.
A ver se non se nos fai moi longa. 3 anos despois de aprobado e promulgado o Estatuto de Autonomía en 1981, en que se recoñece que Galiza ten himno de seu artigo 6.2, o Parlamento galego consagrou na Lei 5/1984 do 29 de maio de Símbolos de Galicia o que xa estaba no ánimo e no sentir do pobo, oficializando como himno galego as 4 primeiras estrofas do poema Os Pinos de Eduardo Pondal. Efectivamente, un século antes, a vontade que se manifestaba en Galiza de contar cun himno cristalizou na iniciativa do músico Pascual Veiga, que encargou ao poeta nacional na altura, o bardo Eduardo Pondal, a composición dun texto poético que, a maneira da marcha real, marsellesa, etc., sexa cantado en toda Galiza co entusiasmo que desperta no ánimo o sentimento da patria. As bases do concurso internacional organizado polo Orfeón Coruñés número 4, dirixido por Pascual Veiga na cidade da Coruña, contemplaban un premio destinado a galardoar a mellor marcha musical escrita para o Orfeón sobre o poema Os Pinos de Eduardo Pondal. Para este texto, o mestre mindoniense compuxo a música que, após diversos avatares, tivo a súa primeira interpretación institucional e solemne como himno galego no día 20 de decembro de 1907, no Gran Teatro da Habana. A partir deste evento, o himno foi acollido polo movemento galeguista, nomeadamente polas Irmandades da Fala, que o elevou sobre outras propostas existentes e o estendeu a toda a sociedade ao tempo que se foi estabelecendo o cerimonial de interpretación, sempre co público en pé e actitude respetuosa. Por tanto, a partir de 1916, o texto de Eduardo Pondal coa música de Pascual Veiga converteuse de facto no himno galego. A difusión do texto pondaliano realizouse a partir da súa publicación sucesiva na Habana, en medios escritos diversos, sobre todo revista 1905, 1907, 1909, de onde retornou a Galiza por volta de 1910 con múltiplos erros textuais derivados fundamentalmente da súa inicial difusión fora do país. A recuperación dos manuscritos do himno, xunto con impresos con correccións, autógrafos e máis a versión editada e autorizada polo autor, revelou importantes alteracións textuais na versión oficial, tal como demostrou a investigación realizada polo doutor Manuel Ferreiro, catedrático da Universidade da Coruña. Tal feito propiciou a Constitución en 1996 dunha ponencia conxunta no Parlamento galego para estudar a eventual restauración da letra verdadeira do himno e, posteriormente, en 2002-2018, aínda foron realizados 2 amplos informes técnicos escritos onde se demostraba razoade documentalmente que o actual texto oficial do himno galego, alén de outras cuestións de menor transparencia, mostra a existencia de 4 alteracións de importancia. 1. Problemas de presentación formal e de puntuación, de forma que no texto oficial mesmo desapareceu a indicación de que o texto é un diálogo, pregunta aos piñeiros na primeira estrofa e resposta destes nas 3 estrofas restantes. A segunda, presenza de formas idiomáticas alleas ao poema orixinal pondaliano, nomeadamente castelanismos e hiperenxebrismos, ronco por rouco, ignorantes por ignorantes. 3. Aparición de formas idiomáticas falsas inexistentes no poema de Pondal e na lingua galega, féridos por férridos. O 4, por exemplo, deturpación da expresión orixinal mediante un proceso de banalización textual, chan por clan, no caso de pobo. O propio autor do texto do himno, Eduardo Pondal, era consciente destas deturpacións textuais, tal como lle sinalaba a Xosé Fontenla Leal, o grande impulsor do himno na colectividade galega en Cuba, cando en carta de 11 de xaneiro de 1913 lle di que o texto do noso himno contén non poucas erratas e xa veremos de corrixilas oportunamente. Infelizmente, o estado de saúde de Pondal non permite esa actuación correctora e restauradora que agora o Parlamento pode e debe realizar 115 anos após a pública e solemne interpretación do himno na Habana. En 1984, o Parlamento galego, consciente da importancia e do alto valor institucional e social dos símbolos, escudo, bandeira e himno, oficializou o himno no artigo 4 da Lei de Símbolos. Declárase himno de Galicia a composición Os Pinos, poema de Eduardo Pondal e música de Pascual Veiga. Porén, o texto aprobado e publicado no Diario Oficial de Galicia na disposición adicional terceira da Lei 5/1984 non recolle as estrofas do poema Os Pinos da fonte orixinal pondaliana, senón
que se basea nunha deficiente versión editorial realizada no 1935, no centenario do nacemento do poeta. O feito de esa edición ter herdado e acrecentado os erros e deturpacións textuais acumulados desde había anos explica o texto oficial do himno, que compre recuperar e actualizar 4 décadas após a promulgación da Lei de Símbolos. Son chegados os tempos, en fin, de restaurar o texto certo do himno galego, de modo que todos, especialmente as novas xeracións, o coñezamos, cantemos e interpretemos correctamente. A este fin responde a proposición de lei, en este caso sería o acordo do pleno que propoñemos os portavoces ao Partido Socialista, ao Partido Galego, a Unidade Veciñal e o Bloque Nacionalista Galego, e que circula polo país. Entón, sería artigo 1, fica modificado o artigo 4 da Lei 5/1984 de Símbolos de Galicia nos seguintes termos: declárase o himno de Galiza o poema Os Pinos de Eduardo Pondal nas súas 4 primeiras estrofas e música de Pascual Veiga. Artigo 2, a disposición adicional terceira da Lei 5/1984 de Símbolos de Galicia modifícase no punto 1 nos seguintes termos: a letra do himno galego é a seguinte. Eu creo que non é necesario lela porque lín xa as correccións que todos os aquí presentes coñecemos o himno, e se vos parece xa non fai falta que leamos o himno completo, porque non o vamos a cantar hoxe, creo. Artigo 3, a Xunta, corrixidime se me equivoco na lectura, por favor, o artigo 3, a Xunta de Galicia fará cumprir a todas as institucións e sociedades públicas dela dependentes como a radio e a televisión galega e reproducción, canto e interpretación completa do himno galego. E o artigo 4 e último, a Xunta de Galicia realizará unha edición popular da letra restaurada conforme o texto creado por Eduardo Pondal, xunto coa partitura do himno, co obxecto de distribuílo, divulgalo e popularizalo de forma masiva na sociedade galega, nomeadamente en todos os centros educativos, agrupacións musicais e corais, bandas de música, entidades deportivas, asociacións culturais ou calquera outra entidade cívica. Creo que son todos os puntos que están asinados polo portavoz do Partido Socialista, polo portavoz da Unidade Veciñal e polo portavoz do Bloque Nacionalista Galego de Dodro. Bueno, como é unha moción asinada por nós os tres, e non hai nadie máis que nos poida facer uso da palabra, en contra pasamos a votarla directamente. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Ningún. Queda aprobada por unanimidade dos presentes. Temos tamén outra moción que tamén é o mesmo caso. Tamén se presentou a 1 de abril e non foi incluída na orde do día. Neste caso, é unha moción do Partido Socialista de Galicia sobre a falta de financiamento da Xunta de Galicia do Servicio de Axuda no Fogar. O portavoz do Partido Socialista de Galicia vai facer un pequeno resumen para evitar a lectura completa da moción, que, xa se explícase sola ou non sei. Non é obligatorio ler a toda. Non a lemos toda, vale. No. Bueno, como decía, unha moción sobre a falta de financiamento da Xunta de Galicia do Servicio de Axuda no Fogar. A urxencia, votamos a urxencia. Non, perdón, efectivamente, votar a urxencia. A urxencia da moción, porque efectivamente era de abril, pero non había entrado. Votos a favor da urxencia da moción? Bueno, pois por maioría, por unanimidade, votase así, pero explico un pouco a moción. Vou dicir que o SAF tense convertido nunha pesada carga económica para os concellos de Galicia. Hai pequenos concellos rurais para os que este servicio xa é o máis honoroso, por enriba mesmo da limpieza viaria e a recollida do lixo, algo impensable hai apenas un par de anos. É completamente incomprensible ao tratarse de competencia autonómica recollida expresamente no Estatuto de Galicia. A Xunta limítase a anunciar a autorización no número de horas que pode prestar cada concello para posibilitar a entrada de novas persoas no sistema, e presenta isto como unha resposta ás necesidades. Son os concellos os que teñen asumido ao longo de todo este tempo os incrementos do precio hora, para poder garantir un servicio de calidade e unhas condicións de traballo dignas do persoal do Servicio de Axuda no Fogar, incrementando o importe dos contratos nos orzamentos municipais, sin ningunha clase de achega adicional por parte da Xunta de Galicia.
Se contrapoñemos as achegas da Xunta de Galicia coas do Goberno do Estado, obtemos os seguintes datos. En Galicia, a Xunta de Galicia reduce os fondos propios da partida destinada ao SAF en 2023 en 3 millóns de euros. No ano 2022 en 50,3 millóns de euros e no 2023 en 47,4 millóns de euros. O Estado, o Goberno de Pedro Sánchez, aumentou en 2023 as achegas do Goberno do Estado en 13,9 millóns de euros, tal e como se reflite nos propios orzamentos da Xunta de Galicia. O ano 2022, 51,3 millóns de euros e no 2023, 65,2 millóns de euros. Bueno, isto é máis largo, pero o Pleno do Concello de Odro insta a Xunta de Galicia é aumentar o financiamento autonómico do servicio de axuda no fogar para que os concellos poidan desenvolver correctamente este servicio ante o incremento de custos. 2. Dotar dos medios e recursos humanos e materiais aos equipos de valoración de dependencia para reducir as listas de agarda. E 3. Exercer as súas funcións de mediadora nas negociacións entre as empresas e os axentes sociais para tratar de que se alcance un acordo de convenio colectivo do sector. Vamos. Gracias. Vamos a dar un turno aos demais portavoces, como portavoz de Unidade Veciñal. Bueno, eu creo que non hai moito que decir, despois de todo isto, de ler a... Está claro que... Que non hai moito que decir, despois de ler a moción, estamos de acordo. Está claro que a Xunta non nos dá todo o que nos tiña que dar en respecto ao servicio de axuda do fogar. Como se dixo aquí, reduceu os fondos, incluso teria que ampliálos, pero, bueno, misteriosamente redúceos. O sea que, bueno, estamos de acordo desde a Unidade Veciñal en pedir, en instar a Xunta a estes 3 puntos que se leron aquí. Gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, nós anunciamos que vamos a apoiar esta moción, unha moción que ademais se leva aprobado xa noutros concellos, e creo que na Deputación da Coruña, no que creo recordar que o Partido Popular curiosamente votou en contra de aumentar o financiamento, non entendemos moi ben, pero bueno, non temos aquí diante o Partido Popular, pero afortunadamente estamos nós, este goberno, que apostou por estes servicios e máis outros, como acabamos de ver que se incrementaron e que se está facendo todo o posible para tener fronte a unha Xunta de Galicia que, como decíamos antes, desde o Bloque Nacionalista Galego, pois parece que quere promocionar máis o envellecemento en vez de os nacementos. Entón, vamos a apoiar a moción. Votos a favor da moción. Pois queda aprobada por unanimidade as dúas mocións. Gracias. Ahora mismo os puntos seguintes son rogos e preguntas, salvo que algún portavoz... Moi ben, pois, como non hai rogos escritos, rogos orais, portavoz do BNG. Bueno, simplemente é un rogo en este último pleno ordinario deste mandato, desexar que o futuro goberno, aínda que vamos a ter máis plenos ao mellor, pero non ordinario, o que me gustaría era desexarlle ao futuro goberno de Dodro que sexa un goberno serio, responsable, pero sobre todo que non teña que soportar unha oposición tan... non vou dicir o calificativo, porque non me sale que calificativo, porque non é que faga unha oposición leal, senón que o que está digamos, utilizando medios que son de dubidosa legalidade e utilizando a xustiza que unha e outra vez lle di que non. Entón, de verdade, que desde o Bloque Nacionalista Galego ao goberno que veña, de verdade, que o faga con moito sentido común, con moitas ganas de traballar, pero que non teña unha oposición como a que tivo este goberno. Eu o rogo desde o Bloque Nacionalista Galego. Pois moitas gracias. Eu non podo máis que... É un rogo a min, entendo como alcalde, cual te agradezco, pero había que trasladar yo a outra xente. Me pareceu a dir o seu rogo, encantaríame. Algún rogo máis? Non. Algúna pregunta? Pois...